Ola, eu son María. Ola, eu son Jana. Eu son Analía. Hola, son Gustavo. Hola, son María. E somos o equipo humano da área de recursos naturais e residuos. E ademais de nós tamén están Virginie, Tania, Betty e Mariana, que son un grupo de activistas que no último ano se achegaron á área motivadas polo apaixoante mundo dos plásticos. Ademais, estamos inmersos na crise do Covid, unha oportunidade que sabemos que vai a ser aproveitada pola industria para xerar na cidadanía medo e a falsa sensación de que o plástico é unha opción segura, intentando tamén botar abaixo moito do camiño que levamos xa andado. Temos por diante un ano de moita traballo e moitas oportunidades tamén. Está a piques de ser aprobada un conxunto de normativas europeas que terán que ser trasladadas á lei e que pretenden facer cambios tales como que a materia orgánica teña que ser recollida separadamente de xeito obligatorio e inminente, que moitos produtos que ata agora son de usar e tirar desaparezan do mercado, que se reduza o número de vertedoiros aos que van destinados os residuos e que o modelo de economía lineal que temos actualmente se transformado nun modelo de economía circular. Fronte a isto, a proposta de plan de traballo que vos queremos presentar está dividida en 3 partes. A primeira liña de traballo é a estrategia residuo cero, avanzar na separación selectiva e na xestión de biorresiduos. E para acadar esta meta, plantexámonos obxectivos tales como estender os programas de compostaxe descentralizada a máis concellos galegos, desenvolver un plan de formación e mestría de compostaxe en polo menos 2 provincias galegas ou iniciar nun municipio galego un proceso de traballo para camiñar cara a un municipio residuo cero. A segunda liña de traballo sería a largascencia como ferramenta para avanzar na durabilidade e reparabilidade dos produtos e na loita contra a obsolescencia. Queremos que a largascencia constitúa unha ferramenta para o activismo a través de que plantexar medidas para reparar e reutilizar tales como as cousatecas ou riper cafés, por exemplo. E a terceira liña é a dos plásticos. A actualidade legislativa e a crise do Covid fan que o traballo contra a industria do plástico se faga necesario, máis que nunca. E queremos facelo denunciando as malas prácticas da industria, facendo entender ás persoas que o plástico e as súas falsas alternativas deben pasar á historia. E ademais queremos facer propostas en positivo, como os obradoiros de microplásticos ou campañas como Aquí o teu tupper si. Esta é a proposta de plan de traballo que te presentamos dende a área. Se queres facer achegas ou que discutamos sobre algún dos temas, podes facelo por email ou por teléfono, pero gustaríanos máis que viñeras á asamblea e puidéramos discutir en persoa. Vémonos na asamblea.